Moi boas a todos, moi boas a todas. Este vídeo un poquinho diferente, o que traemos hoxe, é para falar sobre que WordPress, que é a tecnoloxía que está detrás de Fala.gal, que podedes facer con el, cales son as súas vantaxes e, finalmente, uns pequenos tips de utilización. Pareceme interesante falar disto porque, ao final, é a tecnoloxía que está detrás da rede, que mellor que coñecer o que estamos utilizando para poder facelo de maneira de xeito correcto. Temos hoxe aquí, convidei, que agradezo moito que estea, a David Viña. Moi boas, David. Moi boas, que tal? Moitas David, grazas por invitar. nada, gracias a ti por estar. Sempre collemos así uns poucos minutos da xente, pero creo que David, neste caso, é desenvolvedor web a nivel profesional, leva anos traballando con WordPress, magnífico profesional, que ademais nos coñecemos desde hai tempo, temos compartido tamén desenvolvementos, eventos, etc. Eu creo que ninguén mellor que el neste caso para falarnos pois destas cuestións, David, que o primeiro que che preguntaría é que é WordPress e como lle explicarías a unha persona que crea o seu sitio en Fala e que mellor non ten esos coñecementos de desenvolvedor. Bueno, pois WordPress basicamente é unha aplicación. É unha aplicación que permite crear sitios web. O sea, tanto páxinas web como pois podes bueno, con WordPress se poden crear tendas online, se poden crear mil cousas que ao final non deixa de ser eso, non deixa de ser unha aplicación, un software ou, bueno, formalmente é un xestor de contido realmente, non? Entonces, pero bueno, para entendernos a nivel coloquial, por decirlo de alguma maneira, pues é unha aplicación que con ela, pues, de maneira visual, que é unha das vantaxes que ten tamén, de maneira visual se poden crear, pues, bueno, con un nivel bastante básico e bastante inicial, non? Pues un sitio web. Xa un poquinho adiantaches, pero se alguén che preguntara que podes chegar a facer con WordPress, que lle dirías? Pois que pode chegar a facer o que queira. Realmente con WordPress, obviamente, tes un pouco o límite de que podes facer co que dispoñas, non? O sea, cos plugins que hai ou cos complementos que tes, pero, bueno, basicamente podes facer unha páxina web, podes crear un blog, podes crear niveles, o sea, unha tenda online, pois algún sitio de suscripcións ou o que sea. Pero eu sempre sou o que digo que realmente non hai que poñerlle un límite ao que poidas facer, porque terías que facer desenvolvementos a medida e demais, pero podes facer o que queiras. O cabo é unha ferramenta, vale, que se pode facer estendendo o sea, esa base que tes, podes estender hasta, bueno, realmente creo hasta onde se queira, hasta onde a imaginación chegue. Pero, bueno, máis ao nivel usuario e tal, pois eso, creo que se pode centrar en páxinas web, que é o que quere a maioría da xente, e sobre todo en compartir coñecemento pois, con un blog, escribir artículos, de toda a variedade, non? O sea, que calquera persoa con un coñecemento mínimo pois pode chegar a crear o seu propio blog e compartir, pois, que é do que se trata, non? Cando tes un blog, compartir o moito ou pouco sepas tamén. Eso. Correcto. Que ademais, todo o que ven sendo WordPress xa vimos un poquinho, estamos falando de que é e que ata onde se pode chegar, ten asociado pois, unha filosofía, ten asociado tamén moita xente detrás, como pode ser no teu caso, que de xeito pois, altruísta tamén participas desa comunidade. Entón, gustaríame pois, preguntarche por iso, quizás beneficios de usar WordPress, pero tamén todo o que está ao seu redor, que tamén lle dá un empaque como que tan potente, non? Claro, a ver, é que xa para empezar WordPress é software libre, non? Entón, nese momento de que é software libre, xa para min é unha ventaxa, vale? Unha ventaxa porque calquera o pode usar, modificalo, convertilo, bueno, tes todas esas libertades. A parte de eso, é a aplicación ou é o software libre
máis usado que hai para facer páxinas web, pero con moitísima diferencia, tanto que máis do 40% das páxinas que hai actualmente activas están feitas con WordPress. Iso xa quere dicir pues bastante, non? O sea, a nivel mundial estamos falando. Que non é pouco, o sea... Que non é pouco, o sea, é todo, bueno, eu creo que é todo un éxito, non? Deste software. Eso tamén implica que detrás hai unha gran comunidade, porque senón eso non chegaríamos a estas cifras nin de coña. Detrás hai unha gran comunidade que ten tamén varias ventaxas con iso, que, para empezar, hai moito contido para aprender a facer páxinas web con WordPress ou para a resolución de problemas ou para orientarte. Hai moito contido de calidade ainda por encima. A parte diso, pues, tamén se crean moitos temas, o sea, hai un repositorio de temas pues, moi grande, hai moitos plugins ou software adicional pues, para eso, para complementar o que é bueno, o que é o WordPress base, non? Por decirlo de alguma maneira. E todo iso de maneira gratuita gracias á comunidade que hai detrás. Para min o máis importante é iso, que hai unha gran comunidade e gracias a eso podídose chegar a onde estamos, non? Con WordPress. E esas cifras que dábamos antes, que parecen un 40%, pero eso é algo que sería casi impensable fai uns anos. Hai decenas de millóns, non sei quantas webs no sei, mundo bueno, hai, a pero nivel... pero sí, moitos millóns, a verá. moitas. Entón, Porque os 60% restantes son repartidos entre diferentes tecnoloxías e proxectos a medida, o sea que estamos falando de que unha sola aplicación basicamente ocupa case a metade das páxinas creadas no mundo, non? Eu creo que eso xa só por iso é unha aposta seguro. Sí, porque ademais, a veces non o número non xustifica todo, pero o bo de ser software libre, como comentabas, claro, permite que nos non dependamos non de un proveedor externo que teña, como vamos a decir, que secuestrada a nosa web, sino que nos aí temos acceso ao código e o que nos dá a gana con ele. Ao final é código... Xa non só é que teñas acceso ao código, tens acceso ao código ao contido, porque moitas veces as ferramentas privativas que hai, ou redes sociais que hai por aí, que todos coñecemos, ao final ti estás invertindo tempo en compartir coñecemento por esas redes sociais, estás compartindo, o sea, estás empleando tempo invertindo tempo en compartir cousas por aí, pero se calquer día cerran ou lles pasa algo, acabouse. Pero o que é teu, telo ti. É unha das ventaxes, non, que ten un WordPress, que é algo que ti podes, o sea, necesitas unha infraestructura, necesitas estas cousas, pero contido é teo, sempre vai ser teo. Para mí iso é unha das grandes ventaxes. Hai así algúns mitos en torno a WordPress, e gustaríame coller un deles, que se sigue incluso lendo en algúns blogs por internet e algo que casi queda como non recordo, no? Que como WordPress veu de certos sitios, pois solo vale para unhas cousas, xa o desmentimos antes, e outro que é que como que é lento e que é inseguro. É dicir, isto se ten... Nós se buscamos WordPress inseguro en Google, aparecen moitas webs dicindo isto. Ti que lle dirías a isto? Pois eu diríalles que, a ver, obviamente todo o que sea popular vai ser inseguro, porque cando estamos falando deses números de o 40% das páxinas son creadas pois, con WordPress, vai haber pois, moita xente que se vai a focalizar, ou se vai a centrar en facer cousas, digamos, para facer as trampas. Pero o WordPress en sí non é inseguro, o que hai que ter é unhas certas medidas, unhas certas, digamos, pois, bueno, medidas de seguridade básicas, que tampouco fai falta que se sexa moi alá, pero, por exemplo, unha medida básica é ter unha contrasinal, pues, digamos, que sea, bueno, pues, que teña certa medida, o sea, certa seguridade, non? Non poñamos 1, 2, 3 ou contraseñas Correcto. completamente inseguras, non? Outra medida pois, pode ser que simplemente cambiar o nombre do admin, que non, o sea, por moitas veces se deixa o nombre do usuario admin, claro, os bots entran aí rapidamente poden, pois, vamos a cambiar ese nombre do usuario. Entonces, inseguro non é, todo depende un pouco do uso que se lle dé. Un pouco eso de inseguro ven porque, claro, bueno, unha que hai moita xente que
por desprestixialo ou por quitarlle mérito, non? Porque eles fan ou creen que fan cosas mellores, pois teñen que atacalo de alguma maneira. Claro, cando algo é moi popular, sempre vai haber quen o queira atacar. Entón, pois, bueno, eu creo que é eso, que como ti ben dicías, é un mito, non é a realidade. E despois o de que é lento, home, lento tamén dependendo un pouco do uso que lle des. Se o paquete básico, se usas o básico que ven en WordPress, non vai ser lento. Que o fai lento? Pois todo o que lle vais metendo a maiores. Se lle metes moitas imaxes que te pesan moito, se lle metes moita funcionalidade, é lento se lle metes moitas cousas, porque se pode facer moitas cousas con el, pero en sí non é lento, non é un software lento. O sea, hai outros que son pois iguais ou incluso máis lentos, o sea, eso, bueno, pois é un mito tamén, eu creo, non. Eu desde a miña propia experiencia podo dicir que facendo as cousas con certa lóxica, usando a ferramenta ben, vamos, con un pouco de criterio, pois non é lento. E xa para finalizar, que consellos lles darías ás persoas que abren sitios en Fala? Pois eu creo que con un consello é o básico, o sea, é crear contido de calidade. Simplemente con eso xa estás, bueno, pois compartindo o teu coñecemento, que é o obxectivo, non, de crear normalmente un blog, e despois, oi, pois, pon un pouquiño bonito, eso sí, pois que cas opcións de personalización que ten e demais, pois tenta darlle un pouco de, digamos, de, bueno, según tamén a temática que se vai a tratar, pois que sea un pouco coherente e demais. E sobre todo que, porque moitas veces non nos fixamos, o sea, nos estamos creando o sitio web no ordenador e demais, pero nos olvidamos dos móviles, non? Entonces, ter en conta sempre eso, como se ve un móvil. Aparte, en WordPress tens unha pestañiña donde podes virtualizar un pouco, facerte un pouco, ver un pouco como queda na versión móvil. Eu creo que eso hai que ter tamén sempre en conta. Pero o máis importante é crear contido, porque sin contido. Correcto. Creo que é moi importante, efectivamente, ese punto. Pois, en principio, non sei se pensas que pode quedar algo ou xa tocamos así que seamos as patas básicas do que é Sí, a ferramenta. sí, eu creo que sí, non? Xa, bueno, unha descripción bastante completiña. Pois, imos deixar aquí este vídeo e quedará colgado na páxina web de Fala para que todo o mundo poda ver cando lle apeteza. Pois grazas, David, unha vez máis por estar aquí Gracias a ti. connosco e deixarnos tamén os teus minutos, unha persona desenvolvedora web, podedes atopalo en davidviña.es, que é a súa páxina web, que aparte ten un novo deseño, se podedes ir todos ali e a ler o contido do blog, novos artigos e todo. Teño que dicir que gracias a David temos aí unha magnífica ferramenta de compartir en redes sociais en Fala. Así que nada, pois moitas grazas e xa nos veremos na próxima. Moi ben, un saúdo.